¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión de Ferrol. Bueno, hace unos días en este mismo programa les hablábamos de esas elecciones primarias que el Partido Socialista va a celebrar en la ciudad de Ferrol, previstas para finales de este mes de noviembre, y teníamos la oportunidad de hablar con una de las personas candidatas, en este caso la parlamentaria socialista Beatriz Estallo, que nos comentaba su programa. Hoy vamos a seguir hablando de este tema porque hoy tenemos al otro candidato para esas elecciones primarias en el Partido Socialista de Ferrol y también concejal en este momento en el concello, Ramón Veloso, que ya nos acompaña. Señor Veloso, buenas tardes y gracias por acompañarnos un día más. Nada, buenas tardes y un placer estar aquí de nuevo. Bueno, antes de hablar de su proyecto me gustaría tocar asuntos muy de actualidad, en este caso pues digamos el casi más de actualidad, como es esa subasta que está prevista llevar a cabo dentro de muy poquitos días, el próximo 11 de noviembre, la subasta de FIMO, del recinto ferial de Ferrol, un tema sobre el que hemos hablado ya bastante. Bueno, a pocos días de que se celebre, ¿qué sensaciones tiene, señor Veloso? Pues malestar, tengo unha sensación de malestar. Levamos unha temporada que a verdade é que non hai ninguna boa noticia e sobre todo salindo desde a Corporación Municipal, desde a Plaza de Armas do Goberno Municipal non están salindo ningunas boas noticias. Este é un despropósito. Foi a primeira vez en máis de 50 anos que non se celebrou a feira de mostras en Ferrol, algo que é emblemático, como forma parte do noso ser prácticamente, de que non se celebren eses eventos é importante. Pero tamén é importante o que está a pasar cos traballadores que están aí, que xa son moitísimos meses con nóminas adevedadas e que non se les abonan os seus salarios en definitiva. Isto non pode seguir así. Ese é o primeiro, solucionar ese problema. A xente ten que chegar a casa, ven a traballar, hai que pagarlle polo seu traballo e hai que cotizar a Seguridade Social por eles. Nunha administración pública, sobre todo, que ademais é responsable de todos os veciños, ten a maior responsabilidade da xente que está a traballar se lle abonen os seus salarios. Non digo que sea toda a culpa do propio Concello de Ferrol, pero sí é culpa do Goberno Municipal de estar mirando cara a outro lado, porque queramos ou non, temos o Concello de Ferrol ten o 45% de participación na feira de mostras. Malo para os traballadores, malo para a cidade, é un abandono, é un dos símbolos máis do abandono que hai en esta cidade. Por eso, exiximos ao Goberno Municipal, exiximos ao Goberno de Rei, que non pode estarse enredando en temas administrativos, como moitas veces nos están a falar nas comisións de patrimonio que estamos a falar deste tema. É necesario dar pasos cara adiante. E o primeiro é solventar, a de pagar todo o que se debe aos traballadores. Eso é o máis importante, o primeiro que hai que facer. E a continuación, presentar un proxecto de futuro sobre FIMO, porque levamos 3 anos e medio de mandato municipal e 3 anos e medio mirando cara a outros lados. Vamos a ver. A feira de mostras non se vai soster sin as achegas das administracións públicas, como todas as feiras de mostras que hai en Galicia. Se hai algunhas no Estado que pode ser que sí estén funcionando, e ainda así non todo, me refiro a IFEMA, por exemplo, en Madrid, pero a maioría precisan da aportación das administracións públicas. As feiras de Galicia todas teñen aportacións das administracións públicas e a de Ferrol pois ten que ter as súas aportacións correspondentes tamén. O Concello de Ferrol ten que poñer o que se pon e se fai falta apoiar máis, hai que apoiar máis. E a Diputación Provincial da Coruña ten que poñer tamén fondos na propia feira de mostras. E a Xunta de Galicia non se pode estar a desentender de todo isto. Cando sabemos que hai un problema que a Cámara de Comercio pois non dá acabado de arrancar pola nova lei de cámaras que a deixou prácticamente en precario, e os empresarios da comarca de Ferrol non se están facendo cargo desa Cámara de Comercio. Por lo tanto, o que lle toca ao Concello de Ferrol é mover ficha, definitivamente. O que ten que facerse é un plan de viabilidade, pero real. O plan de viabilidade non pode ser, como foi, primeiro, votar ao xerente da feira de mostras, non nombrar ningún xerente na feira de mostras e acabar con todo a organización e a estrutura administrativa que tiña a propia feira. Así é imposible que pode chegar a funcionar. Por lo tanto, ten que ter unha estrutura, ten que ter unhas ideas de funcionamento. Había unhas feiras que mellor ou peor estaban a funcionar, por exemplo, esta feira de mostras a emblemática, a máis importante de todas do Brao,
pero hai moitísimas máis. O Nadal ocio, que estamos chegando a Navidades e nos podemos encontrar que ali non vayamos a ter absolutamente nada para os días de lecer dos rapaces e rapaciñas de Ferrol, que é importantísimo, porque uns días de familia e uns días importantísimos para estar ali, un sitio a coberto onde se poden facer moitísimas actividades para nenos e nenas como se viñan facendo. Vai chegar determinados tipos de feiras como Fevino, importantísima tamén no norte de España, non solamente de Ferrol, e non se van poder realizar. E vai chegar a Semana Santa e nos vamos a encontrar outra vez que co programa que temos de feira que hai ali sempre pola familia Pérez Lago na feira de mostras, e nos podemos encontrar que tampouco teñamos nada. É dicir, que non é solamente a propia feira de mostras en sí, é unha cantidade de un recinto ferial que está para coller moitísimas actividades, e estamos botando a chan con el. Isto non ten ningún sentido. Por iso exiximos, xa non pedimos, exiximos, primeiro, non mirar para outro lado, e, polo tanto, a deber pagar as nóminas que se deberan aos traballadores, e, a continuación, montar unha estrutura con achegas das administracións públicas para que poda funcionar a feira de mostras. Bueno, pues veremos qué sucede a partir de este 11 de noviembre, que como decimos se lleva a cabo esa subasta. Y hablaba antes de los trabajadores por el desempleo. Le voy a preguntar, señor Veloso, porque los últimos datos de la encuesta de población activa en octubre vuelven a situar a Ferrol pues como la ciudad peor, ¿no?, en toda Galicia, con una tasa del 30%, y hace pocas horas conocíamos los datos de la Xunta, en los que también se aprecia pues una ligera subida nuevamente del desempleo, ¿no? Bueno, datos que más o menos van en la misma tendencia, ¿no? Sí, algo esperado. O mes de outubro normalmente sobre o desempleo en toda España, en Ferrol non iba a ser menos, e polo tanto pero aquí é chover sobre mollado, e que aquí estamos a pasar unha serie de dificultades enormes na propia cidade, e así non podemos seguir. Xa hemos coitates moitísimas veces que a tasa de actividade que temos na nosa cidade que é baixísima, ahora subiu un pouquiño, cerca do 50%, gracias a que está marchándose moita xente da cidade, pero non por unha mellora da situación de actividade na propia cidade. O estamos a pasar mal. Xa non hai precariedade solamente laboral, hai precariedade de salarios, das retribucións que se teñen, hai precariedade social, e estamos nunha cidade con unhas dificultades enormes, e polo tanto isto hai que afrontalo, e non podemos seguir tal como estamos. Así non vamos a ningures, isto non ten nin pés nin cabeza, e nos están desde o goberno central, desde o goberno autonómico, desde o goberno municipal, nos están sempre enganando con unha serie de proxectos que están salindo, que están dicindo que van en marcha, como o flotelo, dique flotante, que non vai, e 40.000 cosas, falando do naval, pero hai moitísimas máis cousas, non? E isto non vai, e a miña pregunta é, vamos a seguir así? De que así non se pode seguir, e por iso temos que intentar transformar esta cidade noutra cousa, nesta capital do norte de Galicia, que creo que se pode conquerir con un proxecto serio de funcionamento. Pero os datos de outubro o único que veñen é a corroborar o xa previsto, e ademais chover sobre mollado. Si foran outras épocas, cando había menos desemprego, pois sabíamos que aumentaría un pouco o desemprego no mes de outubro, como sempre aumenta un poquinho máis, cara por a desaparición das actividades de temporada do sector servicios ligados a sectores estacionales como o pouco turismo que existe na zona, pero que aquí estamos a perder peso industrial a pasos axigantados, e o peor de todo é que o sector servicios é importante, me refiro ao sector sanitario, ao sector de educación, ao sector que conforma as igualdades de unha zona, pois non arranca tampouco, polo tanto é moi preocupante a situación. Falamos aí un momento de FIMO, pero hai moitísimas máis cousas como FIMO, que o goberno municipal, en as cousas que se responsable, está mirando cara a outro lado. Podemos falar de San Felipe, podemos falar de moitísimas cousas, pero que isto que hai que retomalo, e así non se vai, desde logo así non se vai a ningún lado, e hai que ser responsables, e hai que pensar que hai que tomar outra serie de medidas e reactivacións de outra maneira importante, porque así isto acábase, e non estamos dispostos evidentemente a que isto se acabe. Que hablaba antes de otros gobiernos como la
Xunta de Galicia y el gobierno central también de proyectos. Lo cierto es que hay proyectos en Ferrol que dependen de ambas administraciones, tanto la Xunta como el Estado, que han ya publicado sus presupuestos. ¿Considera adecuados esos presupuestos, señor Veloso, para la ciudad de Ferrol y la comarca? Como vou considerar apropiados os presupostos para Ferrol e comarca, os presupostos da Xunta de Galicia e os presupostos do Estado? Que non hai nada. Todo é fume. Todo é fume. Mire, eu traballo na área sanitaria de Ferrol. Hai moitísimos anos que ten un plan director en marcha. É o primeiro plan director de Galicia. Eu creo que foi o primeiro plan director, se non me equivoco. Xa estamos falando de principios dos 90. É un dos poucos plans directores iniciados naqueles anos que está todavía sin rebatar. Ese plan director supón un aumento de prestacións de servicios na área sanitaria de Ferrol e supón tamén unha creación de empleo, e de empleo de calidade. Eso é do que se trata. E o vemos completamente parado. A mí non se me esquece unha visita que fixo cando tomou posesión o presidente da Xunta a Ferrol con aqueles famosos temas que viña para todas as cidades, as cartas que firmaba para todas as cidades de compromisos, e llevou decir o que falou o presidente da Xunta na reunión que tuvo cos voceiros municipais, do cal era aquel momento o voceiro do goberno municipal. Eu lle preguntei en concreto por a área sanitaria de Ferrol. E lle dicen que había un plan director que estaba en marcha e que estaba reformado, e eu participei nel, ademais, e que figuraba nos orzamentos plurianualizados da Xunta de Galicia. A resposta de Feijóo foi: o papel pode con todo. Uns presupostos aprobados no Parlamento de Galicia. É dicir, o que dice o Parlamento de Galicia, o papel pode con todo. E anulou esa inversión. El decidiu anular ese tipo de investimentos. E, polo tanto, é unha área sanitaria que podía crecer moitísimo máis, porque todavía non é capaz por sí mesmo de dar solucións a todas as necesidades sanitarias da comarca de Ferrol. Non solamente Ferrol, somos máis de 200.000 habitantes que viven nas tres comarcas de Ferrol, Eume e Ortegal, que dependen da área sanitaria. E aí se podía crear emprego directo e emprego indirecto. Estamos falando do orden de 700 ou 800 postos de traballo. Esos son servicios. Por unha parte. E aí non vemos ningún movimento. O ano que ven aí hai un investimento de 1,5 millón de euros que prácticamente é para un mantemento, non un investimento, un mantemento do que hai, pero non unha ampliación de servicios nin unha mellora de calidade. Por decir un importante, polígono de Leixa. Isto no sector servicios, un dos máis importantes, a área sanitaria. Polígono de Leixa non aparece por ningún lado. Nunha cidade deprimida industrialmente que necesita decididamente unha diversificación económica e unha diversificación industrial, non solamente industrial, sino tamén económica, nos aspectos logísticos, fundamentalmente, que se pode traballar nese sentido, e non hai un peso para o polígono de San Pedro de Leixa. Entonces, a onde se está mirando esta Xunta de Galicia? A onde está mirando o goberno de España? Porque deses participan o goberno de España e o goberno da Xunta de Galicia e o goberno da Rei mirando para outro lado en vez de reclamar estes aspectos. Estamos falando xa de aspectos industriales, aspectos monumentais. San Felipe, hai uns días estábamos a denunciar o abandono que ten San Felipe. Se había iniciado xa con San Felipe o poder ter un plan director e un plan de funcionamento de cara a un futuro. Hubo un primeiro investimento para a recuperación da Casa do Gobernador. Parouse todo. O goberno de Rei non se lle ocurriu nunca reclamar todo eso. E queremos ser patrimonio da humanidade cando estamos desbostando das nosas iconos máis enlleiros da nosa cidade de cara ao exterior, sendo San Felipe un dos máis importantes además que hai en España, dos castelos máis importantes que hai en España, construído por orden de Felipe II, e que non ten ningún sentido. Que vamos a pedir? Cando non goberne o Partido Popular e haxe outro goberno que esperemos sea socialista noutro mandato e volva a reclamar fondos que para recuperar o tirado xa durante o goberno de Rei pola Casa do Gobernador que se reformou na época de Irisarri. E que así non podemos seguir. Estamos falando de tres aspectos, xa servicios industriais e monumentais como patrimonio da humanidade. E, polo tanto, aí non hai. E depois de desenvolvemento de cidade. Desenvolvemento de cidade Recimil. Estamos aquí hai uns días, chegamos a un acordo xa de que Recimil sea definitivamente público con unha reurbanización, unha rehabilitación e unha recuperación social que hai que traballar nese sentido. Solamente os primeiros pasos, porque queda moitísimo que andar, porque temos que andar moi vixiantes co Partido Popular. E agora explico por qué. E hai algo para o Recimil por parte da Xunta de Galicia? Non hai nada.
non hai nada. E digo temos que estar vixiantes porque hai uns días nun programa de televisión en directo que foi o que houve aquí na cidade, o alcalde, o señor Rei, falouse de Ferrolvello que estaba a caer e dixo que o aprobado hai uns días polo pleno da Corporación Municipal, o desenvolvemento do BIC de Ferrolvello, que era unha barbaridade. O dixo con outras palabras, máis suaves, pero o digo con toda a realidade. E que non creía no que había aprobado o propio pleno municipal. É dicir, non cree no que el mismo leva ao mandato ao pleno municipal. Se el non cree o que leva ao pleno municipal, por el temos que estar moi vixiantes cara a recibir do que vamos a ter que desenvolver aí. Porque esa reurbanización, esa rehabilitación, esa regularización e esa recuperación social do barrio hai que intentar transformala. Estamos falando das partes urbanísticas tamén, é dicir, servicios, industrias, zonas monumentais, urbanismo, e non hai nada de aportacións dos outros gobernos do Estado, tanto do goberno de España como do goberno da Xunta de Galicia. Entón, como podemos estar contentos? Cando son as tres patas ou as catro patas sobre as que se ten que mover Ferrol si quere ser capital deste norte de Galicia e liderar todo un proxecto de transformación importante para o benestar dos seus cidadáns, con mellores igualdades de oportunidades e con mellor bienestar nesta zona. Non se traballa nos aspectos dos servicios importantes para esta zona, non se traballa nos desenvolvementos industriais importantes e de diversificación económica nesta zona, non se traballa no mantemento e na mellora patrimonial do entorno de Ferrol, non se traballa nese sentido e non se traballa na mellora urbanística que corresponde a esta zona. E, polo tanto, non podemos máis que estar cada día máis preocupados por todo eso. Podemos falar de moitos máis, retranqueo da estación do tren, a depresión dos Pías, a ver se definitivamente vai para diante porque estaba preparado xa. O tren que chegue de unha vez ao porto exterior, porque estamos aí vendo que están aguantando os machos e a ministra de Fomento ten moi boas palabras, pero a realidade é que non se está movendo absolutamente nada. É dicir, hai tantas cousas que estamos moi preocupados polas decisións que están tomando entre tres gobernos en contra dos cidadáns de non solamente de Ferrol, sino destas comarcas. Se teñen nomes e apellidos, que son Mariano Rajoy, Feijóo e Rei Varela, porque os tres forman parte do mesmo goberno e cada un se va botando as culpas a outros como se fora un xogo de trileros. Isto non pode seguir así. Xa non dicen nada do naval, porque creo que levamos falado moitísimo de todo isto e vemos que non está a supoñer nada en absoluto a salida do naval pola que se está apostando desde o goberno de España e desde o goberno da Xunta de Galicia, que todo é fume. O estamos vendo con este flotel que non está creando eses postos de traballo que decían e, polo tanto, vemos que se está a traballar dunha maneira inadecuada para esta zona. E non o entendemos, porque todos somos veciños de aquí. Independentemente do partido político ao que pertenezcamos. E creo que así non poden seguir as cousas. Por lo tanto, non estamos, evidentemente, nada contentos cos orzamentos de outras administracións públicas cara esta zona. Eu creo que estou falando de 4 ou 5 cousas que son evidentes. E cando Ferrol necesita de todas esas cousas, aquí non estamos dicindo que haxa unha varita mágica que en 2 días arregle todo. Aquí estamos dicindo que hai que poñer os alicerces para o funcionamento de futuro desta zona. E eses aspectos son moi importantes incluso para a autoestima de todos os que aquí vivimos. Y hablaba antes de la necesidad de diversificación industrial, señor Veloso. Si el naval, en su opinión, no funciona, ¿qué sectores se deberían impulsar en este momento, ¿no?, para esa diversificación? O naval tamén ten que funcionar, evidentemente, e ao seu nivel. O sector de reparación afortunadamente está a funcionar. Moitas veces se dice que necesita un dique máis grande, pero bueno, está a funcionar. Aí están traballando 1.500 traballadores en determinadas épocas por puntas de traballo, ¿no? Pero unha media de 1.000 traballadores están traballando no sector de reparacións. Pero o sector de fabricación de buques xa ten que ir por outros derroteiros, porque evidentemente o día 1 de xaneiro se acaba o veto á construción civil en Ferrol.
nos astilleros da ría de Ferrol. Bueno, e onde estamos? Esperemos que vayan cuajando cousas nas campas de Astano, que están completamente baleiras. Hai case 1 millón de metros cuadrados ali completamente baleiros, con unhas instalacións industriais importantísimas que habrá que poñer ao día, pero que precisan unha posta en valor, é dicir, que se traballe con elas, porque ten algo moi importante, que é unha industria ao lado do mar, en unhas campas ao lado do mar. É importantísimo eso. E o sector naval e o sector enerxético, que tanta importancia tuveron nesta zona, pois probablemente os derroteros teñan que ir un poquinho a medio plazo por aí. Na parte industrial, me refiro, na parte industrial, non propiamente solo naval, porque sabemos que a competencia de outras zonas asiáticas é imposible competir con eles. En todos os aspectos, ahora xa non solamente en precio, en moitísimas cousas, en productividade, en moitísimas cousas máis, pero está aí, e o naval ligado ao sector enerxético probablemente teña moito futuro. Hai uns días vimos que Iberdrola inaugurou un dos primeiros campos a través dos seus afiliares Scottish Power nos mares de Inglaterra, un parque eólico, un campo eólico, non? Do sector enerxético. Todo ese desenvolvemento por empresas españolas, e que podían perfectamente desenvolverse nesta zona da ría de Ferrol, porque temos o coñecemento, o desenvolvemento de todo eso. Naval, el sector enerxético tradicional, como pode ser as prospeccións petrolíferas, el sector enerxético de enerxías renovables, como pode ser a eólica marina e outros máis. E, polo tanto, aí hai que facer os investimentos, hai que traballar. Ese é un deles, pero esa diversificación industrial. Pero a diversificación económica, a área sanitaria é básica, é importantísima. Se lle quitan hoxe en día ao resto das cidades de Galicia as áreas sanitarias como están a funcionar, de creación de empleo e de creación de coñecemento, pois ou están a pasar ou van a pasar moi mal. E aquí nesta zona non o temos suficientemente desenvolvado. O digo porque ademais traballo aí e creo que podo falar con un pouco de coñecemento dese asunto. Ese é outra diversificación. A mellora todavía o impulso máis da universidade. Falamos do sector servicios. Todavía máis, apoiar máis. Temos o Sánchez Aguilera, o famoso convenio, que decían que non estaba en vigor. Vai o goberno de España e lle dice ao señor Rei que fai co convenio de defensa que ten as propiedades completamente abandonadas fruto dese convenio. O pusieron colorado, lle tiraron das orellas. E aí hai un desenvolvemento de cidade tamén, e tamén está para darlle á universidade, con unha residencia universitaria, porque o que temos na Rúa Sánchez de Arcaitegui é para sair do paso, son unhas habitacións para sair do paso, pero non é unha residencia universitaria do que necesita a cidade. Todos os que pasamos polo mundo da universidade sabemos que eso non é unha residencia universitaria, eso é simplemente un sitio de ir a dormir, pero non é o que hai ahora mismo, pero non é unha residencia universitaria. A residencia universitaria é moitísimo máis, forma parte dun campus universitario, e polo tanto necesita ese desenvolvemento, está aí no Sánchez Aguilera, e temos ao señor Rei mirando para outro lado, mirándose para o ombligo, pensando que está facendo as cousas moi ben, e o que está facendo é tirando para atrás para todos os ferroláns. E polo tanto, esa diversificación de servicios é importantísima. Que falar do turismo ligado ao mar? Temos o Urban, a parte para desenvolver do Urban ligada ao desenvolvemento náutico. Para eso se había aprobado o Urban. O desenvolvemento náutico non funcionou, está completamente parada. No mandato anterior se iniciaron todos os traballos de desenvolvemento, e o que se está facendo ahora mesmo é rematando os traballos do mandato anterior, pero non houbo avances nas cousas novas do Urban. Alguén sabe algunha obra nova ou algún desenvolvemento novo do Urban en Ferrolvello? É que non hai. Non hai. No Baluarte de San Xoán tiña que ir ali o local que iba a ir ao Museo de Interpretación da Cidade Histórica de Ferrol, da Cidade Marítima de Ferrol. E ese proxecto termina o Urban, o ano que ven non se vai desenvolver. Ali tiña que estarse desenvolvendo aspectos de emprendemento náutico. Xa se había empezado a falar noutro mandato cas zonas de autoridades portuarias, con emprendedores no sector náutico, porque necesitan un desenvolvemento nese sentido, é dicir, servicios para as radas de Ferrol da náutica de Lecer, do naval de Lecer, e non hai absolutamente nada. Eso había fondos destinados a esas. Digo había porque xa non o vai facer o goberno municipal actual. Eso xa con toda seguridade, porque o Urban acaba para o ano que ven.
estamos falando duns cuantos que son imprescindibles. Ou poñer quioscos nas rúas, que tamén estamos proxectos feitos no Concello, con uns diseños aprobados perfectamente dentro da Corporación Municipal, e tampouco, é dicir, pequeniñas cousas que poden ir desenvolvendo. É dicir, hai tantas cousas a desenvolver nesta cidade que están todas completamente paradas. Eso se chama diversificación económica e diversificación industrial. Decía, por resumilo, a primeira e máis importante, esa diversificación industrial ten que vir probablemente do sector naval ligado ao sector das enerxías rapidamente, porque ahora mesmo pode haber investimentos nese sentido e hai que apoialos os que podan vir nese sentido, e a medio plazo pode haber unha salida aí. O polígono de Leixa para a diversificación de servicios, non solamente un polígono industrial, sino un polígono de servicios, un polígono logístico, con a zona logística ao lado de Mandía, había que estar traballando xa en el, e por aí teñen tamén que ir, e o sector dos servicios, que as súas das partes máis emblemáticas que ten que ter, que é o sector de sanitario e o sector de educación, especialmente a universitaria, un desenvolvemento importante que precisa. E a partir de aí podemos empezar a hablar de outra zona. Podemos falar xa de cousas non tan importantes, pero sí básicas para o devir de cada día, que é o transporte público. Falamos aí uns días que aí temos uns grandes problemas de transporte público, especialmente nesta banda da ría de Ferrol, entre Ferrol, Narón e Neda, e se require un desenvolvemento importante aí. Conseguimos parar a pérdida de servizos, pero non hai un bon servicio de transporte público, e tamén é básico. Aí traballan 50 e pico de personas. Con un bon transporte público probablemente se podía, non digo duplicar, pero aumentar un 25% o número de traballadores, a mobilidade xeográfica e a mobilidade urbana de toda esta zona, e polo tanto un movimento importante cara a elo. E recuperar definitivamente a cidade marítima de Ferrol, a cidade histórica de Ferrol, que son os centros de Ferrol Vello, Madalena e Canido. Non se pode estar a caer o barrio da Madalena como se está a caer, ten que volver a recuperar vida, e para eso estaba Urban, pero este goberno mirou para outro lado. Non é un problema de fondos, é un problema de actitudes. E actitudes do señor Rei con cargo aos fondos que viñeron do Urban para Ferrol é unha actitude de deixar pasar todo de calquer xeito. A quen se lle conte que está utilizando os fondos do Urban para non vou dicir asfaltar porque non vai ser asfalto o que se vai botar, pero botar a capa de rodadura da Rúa do Sol é unha verdadeira tolemia. Isto non ten sentido ningún. É dicir, tantas cousas o que acabamos de falar en 5 minutos que hai que desenvolver, que son cousas de moitísimo traballo, pero que son realidades que se poden desenvolver porque estaban aí, e este goberno municipal actual acabou de desbotar todas delas. Antes de terminar, señor Veloso, le quiero preguntar por las políticas sociales que afectan de forma directa a las personas. Año tras año en esta legislatura hemos visto que el gobierno local de Ferrol pues anuncia, ¿no?, que está esforzándose pues de una manera notable en pues destinar fondos al ámbito social. ¿Cree que se ha notado, señor Veloso, ese esfuerzo anunciado por el gobierno local en esta área? Sí, se nota o esforzo das persoas do mal que están a pasar, pero non o esforzo do goberno municipal. Ese é o esforzo que se notan, que cada día teñen que poñer máis do seu peto e máis dos seus propios medios para manter as persoas que están en dificultades. É unha desfachatez. É unha desfachatez. E o goberno municipal non está facendo ningún tipo de esforzo. Ningún tipo de esforzo. E non vou falar de cartos. Vou falar de actitudes e actuacións dos gobernos do Partido Popular. Por que conxunto o goberno de España, do goberno de Feijóo, da Xunta de Galicia e do goberno de Rei as súas actuacións? O goberno de Rei pensa que todo se arregla con subvencións, a caridade, a determinadas entidades para que fagan as actividades que non fan eles. Pero as realidades son outras. As realidades son outras. E vamos falar casos concretos. As plazas para centros de día de Ferrol, falamos de Telleiras e falamos de Caranza, en total entre as dúas hai 120 plazas. Eses momentos se están utilizando o 50% por decisión da Xunta de Galicia. E o goberno de Rei podía estar utilizando o resto desas 50 plazas, é dicir, as 60 plazas restantes, e non se están a utilizar. Esa é unha decisión do goberno municipal de Rei, co goberno da Xunta de Galicia. 120 plazas, solamente se financian 60 plazas. E solamente se utilizan 60 plazas cando estamos nunha zona con unha dependencia bastante alta. Que hai un xente de 65 e máis anos, das máis altas de Galicia, a máis alta seguro de todas as zonas urbanas de Galicia. Esa é unha parte. Segunda parte, dependencia. A parte de dependencia, a libre concurrencia. Hasta o ano 2015,
o goberno de Rajoy, pola lei 16/2012, que foi o de recorte dos servizos sanitarios e dos servizos sociais, decidiu que toda a xente que pertenecía ao grado 1, é dicir, a de menor dependencia, que non se iba a dar prestacións a esa xente que se valorara hasta o ano 2015. É dicir, é meter a xente necesitada debaixo da alfombra. Eso está facendo o goberno de Rajoy, evidentemente que a connivencia do goberno de Feijóo e que a connivencia do goberno de Rei. Hai cousas que está actuando evidentemente nese sentido, se están modulando, están participando os usuarios na prestación deses servicios, pero o goberno de Rei decide poñelo na banda máis alta todavía. Eso é o que hai. E con respecto aos dependentes de grado 2 e de grado 3, é dicir, os demais dependentes, non se están a valorar todos pola reducción de personal para esos servicios. É dicir, se está metendo todo o sector da dependencia, todo o sector que está pasando mal, debaixo das alfombras. Mais, se lle quitou as prestacións, primeiro de seguridade social e despois as prestacións económicas a todos os cuidadores informais nas casas. É dicir, ahora están cuidando nas casas, pero sin aportación económica de ningún tipo. Estas son as realidades. Xente que igual abandonou o seu traballo no seu momento para dedicarse a cuidar a unhas persoas. Eso non está pasando. O que decíamos antes, que non se están valorando, o que lle chaman o limbo da dependencia, porque además lle chaman así o limbo da dependencia oficialmente, é grandísimo. E aí xa chega ao 18% en Galicia que está pendente desas valoracións e desas aportacións. E, polo tanto, todo eso trasladado ao Concello de Ferrol é o que está a pasar. É dicir, non se está axudando nese sentido. É dicir, a dependencia está solventándose co esforzo das familias. Co esforzo das familias, pero non con o esforzo do señor Rei, ni co esforzo das asociacións do señor Rei. Eso ten que quedar completamente claro. Bueno, pues sin duda un área importante sobre el que seguiremos hablando estos días, pero ya agradecemos antes de nada al concejal del PSOE en Ferrol y candidato a las elecciones primarias del Partido Socialista en esta ciudad que tendrán lugar a finales de este mes su presencia aquí. Ramón Veloso, gracias por haber estado aquí esta tarde con nosotros. Gracias a vos. Y a ustedes también, gracias como siempre por su atención. Ya saben que este y otros programas los pueden volver a ver cuando quieran en nuestro canal de televisión a la carta, en YouTube. También nos pueden seguir por el Facebook, nuestras últimas novedades continuamente publicadas ahí. Y en directo, también estamos en Internet. La web ya la conocen, tvferrol.es. Buenas tardes, hasta luego.